Antonio Prado é un lucense, profesor durante moitos anos no Instituto Lucus Augusti, antes en Sarria, e que dedicouse á historia pois desde que acabou a carreira de Filosofía e Letras. Por que traballar sobre Lugo, que foi o que fixen prácticamente en toda a miña vida profesional? Bueno, porque Lugo era a miña cidade, sempre tive a intención de facer unha tese de doutoramento sobre a cidade, gracias aos meus contactos e opinións con Ramón Villares, puden facela sobre a Deputación de Lugo. No século XIX era unha institución que dominaba prácticamente todo o ámbito local, en cuestión de economía, en cuestión de administración, en cuestión de exército, porque era organizadora das quintas, e tamén en cuestión de cultura. Entonces, a partir de aí, descubrín un pouco que, curiosamente, Lugo fora a cidade que implantara o primeiro Instituto Liberal, en 1842. Por que en Lugo? Bueno, pois porque en Lugo había unha sociedade económica activa, había un grupo liberal tamén activo e había un apoio persoal que era o do Marqués de Rodil, un lucense da zona de Castroverde que en ese momento era presidente do Consello de Ministros. E como sin padriño non se pode ir a moitos sitios, pois en este caso seguramente influiu para que viñera aquí o primeiro Instituto de Galicia, o que hoxe se chama IES Lucus Augusti. A partir de aí empezou o meu interés por descubrir un pouco a historia do Instituto, e como resultado publiquei un libro que sobre eso, pois me parece que fai uns 15 anos, máis ou menos. E despois do Instituto, a miña opción cultural máis importante, que era o que máis me atraía de coñecer da cidade, foi esta institución onde estamos agora, que é o Círculo das Artes. Porque era a sociedade que desde 1855 marcou a vida cultural e recreativa da cidade, de Lugo. O Círculo das Artes foi hasta fines prácticamente do século XX a única sociedade que mantuvo un ritmo cultural enorme e que foi o referente recreativo, como decía, e cultural de todos os lucenses. Entonces empecé a fazer a historia todavía inédita desta casa, que ten moito que decir, evidentemente. E de momento esas son as tres líneas de investigación principales, en certa forma concadenadas. Primeiro Lugo, despois a Deputación, despois o Instituto, despois o Círculo das Artes. Por que esta liña da cultura? Bueno, porque cada vez que leía algo sobre a historia contemporánea de Lugo, decía que Lugo fora un baleiro cultural, e non é certo. É dicir, Lugo, desde mediados do século XIX, que cando prácticamente asume a súa conformación como capital de provincia, ten polo menos dúas vertentes culturais importantes. Unha delas é o xornalismo, é dicir, non podía ser un baleiro cultural unha cidade que a fines do século XIX ou principios do XX ten 4, 5 ou 6 periódicos, porque eso significa que había lectores, e polo tanto había un ambiente cultural. E por outra banda, había algo complementario, que era a tradición musical. Tuveron incluso en 1890 a idea de constituir unha sociedade de escritores e artistas. E aí estaba Castro López, Aureliano J. Pereira, é dicir, persoas relevantes no mundo xornalístico. E dentro dos músicos, nada menos que Juan Montes, o músico por excelencia da cidade, ou Alonso, un violinista famoso. Entonces, que quere decir? Que si polo menos había escritores e había músicos, Lugo non era tan baleiro cultural como se decía. E precisamente por ese atractivo de que Lugo sempre tuvo polo menos algún referente cultural, foi polo que me impulsou seguir esa liña da cultura e da educación. Eu tiña prácticamente rematada o ano pasado a historia do Círculo das Artes. Era unha sociedade que estudiaba desde 1855 hasta 1985. Porque acercarse demasiado no estudio das sociedades, digamos que é un asunto delicado, porque hai persoas vivas implicadas e tal, non? Hai un par de anos, Xulián Parga comentoume a posibilidade de que fixera a historia da Filarmónica. En principio, lle dicen que eso era a labor dun musicólogo, e que eu non era, que eu era historiador da cultura, pero sabía que eu traballaba sobre o círculo, e a relación do Círculo das Artes coa Filarmónica foi moi intensa, tan intensa que casi se podería decir que a Filarmónica naceu no Círculo, porque un dos seus directivos, Abel Corredoira, pois foi o gran promotor individual da Filarmónica, e o Rocho Musical, a asociación que se conformou coa Filarmónica, tamén tiña trascendencia aquí. E por outra banda, o Círculo fora
a institución que mantera a vida musical de Lugo. De aquí fora músico, pianista, Xoán Montes. De aquí fora tamén pianista Sariñena, outro dos músicos do século XX importantes. E, polo tanto, a vida musical do círculo non se perdeu nunca. Entonces, Xulián Parga animoume a facer a historia da Filarmónica con esa perspectiva un pouco histórica e cultural. De forma breve, poderíamos decir que a Filarmónica é o resultado da tradición cultural musical de Lugo anterior. No século XIX hai dous elementos que propician o mundo musical lucense. Un deles é o coralismo, que se formaban como unhas institucións de carácter asociativo, recreativo, cultural, paralelamente aos movimentos do rexeneracionismo e do regionalismo, e, polo tanto, destacaban a identidade cultural de cada zona onde se conformaban esas corais. En Lugo conformáronse varias corais. Mesmo hubo un teórico, Isidoro Blanco, que publicou no segundo periódico de Lugo, en el Correo de Lugo, en 1860, unha serie de artigos sobre as corais e a importancia que tiñan estas institucións como movilizadoras do ambiente musical das poblacións. En Lugo empezou a conformarse unha estudiantina, me parece que en 1878. Un ano despois creouse o Orfeón Lucense, no 79, donde xa aparecía Montes como gran promotor, e logo, 10 anos despois, en 1887, confirmouse o famoso Orfeón Galego, que anduvo por todas partes en España, participando con moito éxito en festivais, non? Entonces ese Orfeón Galego marcou a vida musical da cidade prácticamente hasta a Guerra Civil. Tamén surxiron outras agrupacións, como Cantigas e Flores, unha serie de asociacións entre os anos 16, 22, logo no 48, dentro da Asociación Franquista de Educación e Descanso. Foron asociacións que trataban de revitalizar esa idea do coralismo. Por lo tanto, o coralismo foi o primeiro elemento de recordo musical. E o segundo foi, teño que decirlo, esta casa outra vez, o Círculo das Artes. Porque aquí, desde 1855, desde a súa creación, a música foi unha das actividades máis importantes. Os músicos demandaban música. E existía un pianista continuo que daba todas as semanas recitais. E, ademais, traían orquestas e intérpretes de primeirísima fila. Aquí actuou, por exemplo, Albéniz cando era neno, prácticamente. Ou aquí actuou Brindis de Salas. Ou aquí actuou Manolo Quiroga. Entonces, ese ambiente musical mantúvose todo o século XIX e a primeira parte do XX. Entonces, cando chegamos aos anos 30, esos dous elementos conflúen no Círculo das Artes. E no ano 1946, inmediatamente despois da Guerra Civil, pois este rocho musical Abel Corredoira deberon tomar a idea de crear unha asociación musical que se chamara Filarmónica de Lugo. Era un momento moi difícil para España, pero a música funcionaba un pouco en esos anos tan difíciles como un elemento, digamos, de esquecemento das tristezas da vida diaria, igual que o cine. Por exemplo, o cine en Lugo promocionouse precisamente nos anos 40 con a creación de salas pois míticas. O Cine España, o Cine Vitoria, o Central Cinema, para ofrecer a xente a posibilidade de olvidarse do mal que vivían, igual que a música. Aquí no ano 46 creouse esa caldo de cultivo propicio para crear a Filarmónica. E na Filarmónica se constituiu a primeira directiva. O presidente, non había dúbida, era Abel Corredoira. Pero dentro dela había unha representación intelectual moi interesante, por exemplo, de músicos, como Moreno Fuentes, ou como Gustavo Freire, que tamén foi un dos primeiros directivos da Filarmónica. E xunto con eses músicos, aparte de outros nomes, intelectuales da cidade moi significativos, integraron a Filarmónica, como Luis Pimentel ou como Celestino Fernández de la Vega. Entonces a Filarmónica confórmase como un ente musical, pero tamén como un ente cultural. A partir de aí, a Filarmónica empeza o seu ritmo, a súa vida, pero mantendo sempre unha vida musical moi intensa. Traen as mellores orquestas, traen os mellores intérpretes, e donde celebran os seus concertos? Aquí, no Círculo das Artes, que se presta moi xenerosamente a cederlle como auditorio o seu salón de atos. E hasta hoxe, así sigue. Eu creo que o máis destacable é manter a chama musical na cidade. Eso é o máis destacable.
pero a Filarmónica eu creo que supo adaptarse a distintos cambios. Por exemplo, en 1867 colaboraría coa organización das Semanas Musicales do Corpus Lucense, hasta hoxe, dunha forma moi directa. Por lo tanto, nas outras vertientes que seguían na cidade ou nas organizacións que surxiron xa no século XXI, a sociedade estaba presente, sempre apoiando esa dinámica musical. Outra vertiente foi, por exemplo, as excursións músico-culturales, que se organizaron algunhas no século XX, pero a maior parte delas xa no século XXI, en donde se visitaba un lugar significativo culturalmente e ali se daba un concierto. Hai que decir que a Filarmónica non practica música, é dicir, desde o momento en que nace con un criterio, nacen para escoitar e non para facer. Unha asociación que pretende traer a millor música a Lugo. Ese é o que pretende a Filarmónica. Non facer músicos, aínda que se forman agrupacións musicais, ela as defende, e as promociona, e as apoia. Pero o obxectivo inicial e permanente da Filarmónica, nos seus propios estatutos fundacionais, non é facer música, é escoitar música. Eso fundamentalmente. Aínda que, sobre todo nos 10 primeiros anos, tuvo a súa propia agrupación musical, que era aquel rocho musical que colaborou con Abel Corredoira para constituíla. E durante 10 anos esos músicos participaron activamente na vida filarmónica, obrigados a facer por lo menos un par de concertos ao ano. Moi poucas veces saliron deste recinto. Sempre foi así, porque o círculo foi moi xeneroso a hora de ofrecerlle, de feito, entre eles hubo sempre intercambios culturais moi intensos, de ofrecerlle o salón, o auditorio fundamental, que é un auditorio, por outra parte, magnífico, non? O Salón de Atos do Círculo. Por lo tanto, sempre foi aquí, digamos, o lugar de recepción, salvo excepcións, por obras, por algunha contingencia particular, unha actividade que tuvera o círculo comprometida, pero eso foi excepcional. O que decían os estatutos é que había que celebrar polo menos 6 concertos ao ano, pero eso sobrepasouse sempre. De feito, sobrepasouse doblandos como mínimo. O normal era que se celebrasen 12, 15 durante moito tempo. Eu creo que unha media de, pois habría que calcular a través dos anos, pero, por exemplo, no ano que eu recorde, 2001, levaban celebrados 500 concertos. E no ano 2021 celebrábase os 700 concertos. Se ti faz a división de 700 concertos por 70 anos, pois dá unha media de 10, pero non quere decir que todos os anos houbera 10, a veces 7, a veces 15, eso dependía da actividade da propia directiva, non? O que é de desexar é que a Filarmónica teña continuidade. É moi difícil manter unha sociedade deste tipo, porque, claro, as orquestas e intérpretes cada vez son máis costosos. Agora, sobre todo nos últimos 40 anos, a diversidade cultural é moito máis grande que antes. Entón, agora hai asociacións culturais de múltiple tipo, que son, en certa forma, competidores da propia Filarmónica. Por lo tanto, mantela é un reto. E a Filarmónica necesita subvencións, apoios. Eso é o que necesitaría no futuro. Creo que merece, porque manter a tradición musical de Lugo pois é algo moi importante, porque se algo queda claro da nosa charla é que a música foi un dos referentes culturales da cidade. Desde os tempos de Pascual Veiga e de Xoán Montes, pasando por Cariñena, hasta os tempos de hoxe que protagoniza a Filarmónica. Por lo tanto, que demandar? Pois, sinceramente, aínda que eu non teño unha relación directa coa Filarmónica, pois sí, máis que como o seu historiador, sí que demanden as axudas oportunas para que a Filarmónica siga representando o papel que representou durante as anteriores décadas, non?